Ola a todos e a todas, hoxe imos ver a validación de datos en Excel. Que significa validar datos en Excel? Validar datos en Excel significa establecer regras para controlar que tipo de información se pode escribir nunha cela. E iso para que nos serve? Para evitar erros e manter datos de maneira consistente. Por exemplo, podemos poñer unha cela que só acepte números enteiros ou permitir datas dentro dun rango. Limitar o texto a certa lonxitude, mostrar unha lista desplegable con opcións válidas e que só se poda poñer esas opcións, impide tamén valores duplicados ou incorrectos. Para validar datos, vale? Temos que seleccionar as celas que queremos validar, nos vamos a datos e aquí temos un botón que é validar datos. Se lle damos a validación, se nos abre unha fiestra emerxente, vale? E o primeiro que nos hai que nesas celas se permite introducir calqueira valor, vale? E nós non queremos que eso sexa así. Vamos a facer primeiro unha lista, vale? Que é a lista desplegable. Entonces, desta maneira só vamos a permitir que se escriban, vale? Ou que se introduzan os datos na cela que estén nesa lista. Vale? Imaginadevos que aquí sería, pois por exemplo, queremos que se escriban, que aparezan notas, vale? Do 5 ao 10. Os datos que queremos que aparezan na lista os poñemos aquí en orixe, separados por un punto e coma. Entón, lle damos a aceptar e, como vedes, só podemos poñer os datos que introducimos na lista. Vamos a ver outro exemplo. Aquí en data. Vamos a poñer que só se poda poñer unha data que este entre o 10 do 06 de 2025 e o 20 do 06 de 2025 tamén. Vale? Entonces, só se vai a poder escribir, vamos a poñer unha data posterior, vale? De 2026. E como vedes, non pode introducir ningunha data que non este comprendida entre esas dúas. Ademais de eso, eu podo configurar, vale, o mensaxe de erro. É dicir, podo poñer que non se mostre o mensaxe de erro cando introducimos un valor que non é válido ou podo configurar ese mensaxe de erro. Vedes que isto é un alto, isto é unha advertencia ou de información. E, ademais, podo configurar o que aparece no mensaxe de erro. Por exemplo, data incorrecta. Entonces, ahora, vale, se eu poño unha data, vedes que aparece a mensaxe de erro que eu configurei. Logo, ademais de eso, pois podo, como decíamos antes, poñer que só se podan escribir números enteiros, que a lonxitude do texto sexa mínimo ou máximo, que sexa igual a, vale? É dicir, que só se poda poñer texto que teña 10 caracteres. Vale? Teño diferentes opcións para configurar ou para poñer criterios de validación. Entonces, isto é moi útil para que non haxa datos incorrectos na folla de cálculo, sobre todo cando o compartimos con outras persoas.